Boas tardes, benvidos a Escépticos no Paz, Compostela, que esta iniciativa na que un grupo de voluntariosas e voluntariosos argallamos unha charla ao mes sobre ciencia, escepticismo, desde xa o ano 2012, que xa choveu, e levamos máis de 70 charlas, normalmente o último venres de cada mes, ou se non, ou se facemos unha excepción. E de todo este longo percorrido de charlas, hoxe vai pasar unha cousa única na nosa historia de Escépticos no Paz Compostela. É que imos ter un relator, relatora que repite. Iria, va ser a primeira persoa que repite. E isto foi porque Iria Veiga, raíña vermella aí nas redes, psiquiatra e divulgadora científica, nos dixo: teño unha charla interesantísima sobre saúde mental, pantallas, redes, e nos dixemos, sí, cando queiras. Pois aquí a tedes neste Escépticos no Paz, que é unha iniciativa que facemos este grupiño de xente e que nos axudan a xente de ARP e tamén de divulgación. Pois moitas grazas e damos un aplauso a Iria. Hai un par de sitios aquí neste sofá e un par de sitios. Se alguén quere moverse, este é o momento. Moi ben. Ben, sempre intento empezar cunha pregunta, porque me parece que é unha boa maneira de captar a atención e aparte como de situarnos. Entón, para non humillarme e humillar así a parte do auditorio que estou vendo, vou a formular de outra maneira, que é: levantad as mans, cantos de vos nacíchedes xa con redes? O sea, tendo móvil, existindo internet. Cantos de vos xa nacíchedes? O vos, obviamente, sí, que me estáis mirando. A ver, estou vendo varias persoas que tiveron que nacer sí ou sí despois de internet. Bueno, quen de vos naceu antes de que se popularizara, digamos, o uso de internet? Vale. Vale. Isto que parece unha cousa que podería ser banal, en realidade vai condicionar un pouco como vemos este tipo de cousas, vale? Porque as persoas en xeral tendemos a considerar que aqueles avances tecnolóxicos que xa existían antes do noso nacemento son normais, naturais, o que sempre foi así, tal, e os avances tecnolóxicos que aparecen despois tendemos a consideralos unha perversión da orde natural, terribles, vale? Entón, isto non é unha cosa que nos pase agora, vale? Confucio, que é un filósofo chinés do século VII a.C., rajaba moito nos seus textos dos avances tecnolóxicos da súa época, que eran nese momento as pontes e os camiños. E decía que iso era, Sodoma e Gomorra, que iso facía que os rapaces e as rapazas puideran moverse con facilidade dunha vila a outra, pois xa vos imaginades para qué, non? Sócrates, por exemplo, tamén rajaba moito do avance tecnolóxico do seu tempo, que era a escrita. E decía que a escrita iba a acabar coa nosa memoria. Que unha vez que nos podíamos poñer os nosos coñecementos por escrito, a memoria volvíase inútil. Vale? Entón, creo que xa sabedes un pouco por onde vou, vale? Porque, por exemplo, o tema este da memoria é un tema que, se falamos de redes, pantallas, tal, seguro que xa vos sona un pouco que algo hai, non? Entre a memoria, a capacidade atencional e o tema das redes. Das redes, das pantallas, do uso de tecnoloxías, en este caso. Vale. Pois imos empezar. Curiosamente, cando eu compartín en redes o tema da charla de hoxe, a charla, como vedes, ten un título que a mí me parecía bastante neutro, que é Conectades. Non? Curiosamente, cando algunha xente fixo difusión desta charla, apareceu a palabra adicción, que eu non puxen a propósito no título. Entón, creo que isto xa é un pouco un statement, non? O sea, unha idea que está un pouco na sociedade en xeral de que cando alguén fala de redes sociais, pantallas e hiperconexión dende a perspectiva da saúde mental, sendo psiquiatra, imos falar de adicción, non? Vale. En certa medida, sí, vai sair a palabra adicción. Pero gustaríame que esta charla acadara dous obxectivos. O primeiro é un pouco desmontar algunhas ideas falsas ou chegar á conclusión de que hai outras que son correctas, vale? E tamén facer unha reflexión sobre o método científico. É dicir,
Que a mí me parece que algo ten que ser así, non quere decir que se xa así. E para iso existe o método científico. É dicir, o método científico non é máis que un refinamento da capacidade humana de sacar conclusións e de establecer premisas xerais, vale? Entón, moitas veces, nos medios de comunicación, vemos tratadas como premisas científicas, opinións, pareceres, ocurrencias, vale? Para o método científico, para establecer que algo produce unha consecuencia, iso é o nivel máis alto de evidencia, que é a causalidade. Moitas veces non podemos chegar aí. Moitas veces quedámonos en establecer correlacións. É dicir, que dous sucesos acontecen de forma simultánea. Isto non quere decir que, polo feito de acontecer de forma simultánea, un dependa do outro, vale? Esta é a base, por exemplo, de moitas supersticións, non? Eu tiño un accidente despois de pasar por debaixo dunha escaleira ou despois de cruzarme cun gato negro, asumo que a culpa é do gato, vale? Entón, isto é un nesgo cognitivo do noso cerebro e o método científico, precisamente para o que vale, é para corrixir, ou debería valer, para corrixir ese tipo de nesgos, vale? Por exemplo, nesgo cognitivo. Onte escoitaba unha noticia na radio que decía que a Comunidade Europea pedira os algoritmos de TikTok, que, como sabedes, é unha famosa rede social de vídeos, por dous motivos. Primeiro, porque creían que podían alterar a intención de voto, o cal me parece unha sospeita completamente razonable para a Unión Europea e un motivo máis que suficiente e poderoso para pedir uns algoritmos. Sabemos que outras redes sociais como Twitter modificaron a intención de voto noutras eleccións pasadas. Tivemos unha charla superinteresante o ano pasado sobre este tema. Pero despois decían, e ademais, poden afectar negativamente a saúde mental da poboación porque poden facer que queiramos investigar máis sobre un tema determinado. Entón, claro, o outro día decíamos, igual isto é unha mala traducción. Da igual, é unha ocurrencia. É dicir, que haxa un problema de tipo político cunha rede social, que pode habelo, non quere decir nin que esa rede social sexa mala para a saúde mental, nin, por suposto, que incrementar o interese sobre determinado tema vai afectar a nosa saúde mental. Entón, que dentro dunha institución europea se digan semellantes chorradas que non teñen ningún tipo de base científica, creo que non axuda a promover un pensamento crítico entre a poboación, non? Entón, que nesgo cognitivo vemos aquí? Este nesgo cognitivo que lle podemos chamar o efecto halo. Se algo ten unha característica negativa, como, por exemplo, pode influir negativamente ou pode influir dunha maneira non democrática, digamos, no? Sobre a intención de voto, entón esta rede é mala e todo o que saia dela vai ser mala. É mala para a saúde mental, engorda, sube as cifras de colesterol, nos produce hiperglucemia, no? Entón, hai que ter cuidado con isto. É dicir, eu aquí non vou dicir que todo o que saia da rede sexa bo, pero vou dicir que hai algunhas cousas que simplemente non coñecemos e que outras que sí que son negativas poden ser negativas a outro nivel que non afecta necesariamente a nosa saúde mental, vale? Por iso isto chamase dende a perspectiva da saúde mental, vale? E despois desta chapa, empezamos. Ben, vou vos preguntar tamén que redes manexades habitualmente. Quen manexa Facebook? Quen ten Facebook? Vale. Quen ten Instagram? Vale. Quen ten Twitter agora xe? Vale. Quen ten TikTok? Quen ten Virreal? Casi ninguén. Vale. Quen ten Snapchat? Ninguén. Vale. Snapchat iba a ser a rede social que lo iba a petar ali por 2015. Vale. Adiántolo. Quen ten algunha outra rede social que eu non mencione agora? Sí? Cal? Podes decir cal? Tumblr? LinkedIn? Bueno, vale. Considera... Mastodon? Blue Sky, vale. As alternativas a xe non masquianas, vale. Considerades que, por exemplo, Telegram, WhatsApp son redes sociais? Vale. Considerades que YouTube é unha rede social? Vale. Entón, para empezar, temos varios problemas. Non sabemos exactamente que é unha rede social. Para seguir, as redes sociais que utilizamos teñen mecanismos de funcionamento super diferentes, non? Non ten nada que ver como funciona a Xe ou como funciona Blue Sky Mastodon con como funciona, por exemplo, TikTok, non? Más problemas.
non todo o mundo, parece que hai unha clara estratificación de uso de redes por idade. Vale. Outro problema. É un mundo totalmente aleatorio, é dicir, redes que parecía, como decía o de Snapchat, que iban a ser que iban a abrir co mercado hai 10 anos, agora ninguén as ten e prácticamente non existen, vale? Os que xa temos unha idade, seguro que lembramos, por exemplo, a rede 20, que todos tiñamos 20 e 20 era, vamos, había que estar aí para ser alguén e agora, o sea, directamente quebrou, non? Ben, entón, quedadevos por favor con isto, vale? Que o tema de que redes utilizamos, que é unha rede social, que non é unha rede social, é un factor importante, vale? Ben, vamos a empezar coas cousas que sabemos e ides ver que son moi poucas cousas, vale? O que sabemos con respecto á tecnoloxía que ten que ver con pantallas é que a OMS recomenda non exposición a pantallas, exposición cero por debaixo dos 2 anos, vale? E tamén recomenda que a actividade sedentaria para menores de 2 anos non sexa maior de 1 hora, vale? Por que poño isto xunto? Porque vai da man, vale? É dicir, a recomendación da OMS sobre non pantallas ten varios frentes, digamos. Non é bo que un neno teña unha actividade sedentaria tanto tempo, é dicir, pantallas non, pero tampouco ler, por exemplo, que ou lerlle un conto durante 3 horas parece que non sería adecuado, non? E ademais parece que pode ter efectos negativos a nivel incluso de desenvolvemento visual, vale? Entón, isto é o que sabemos, non é conveniente exposición a pantallas por debaixo dos 2 anos. Digo pantallas, digo tablets e digo tamén televisión, por exemplo, Ben, isto é o que sabemos. O sea, a única recomendación de saúde real é que por debaixo dos 2 anos a exposición a pantallas debería ser cero ou cercana a cero. Vale. Que é o que queremos saber sobre as pantallas, as redes, internet? ¿No? Porque hai moito discurso sobre isto, hai moita información sobre isto. ¿No? Entón, como pode ser que haxa tanta información sobre saúde sobre este tipo de temas cando realmente as recomendacións dun organismo internacional son super escasas, digamos, ¿no? E aparte, baseadas no principio de precaución. É dicir, son nenos moi pequenos, non sabemos exactamente como van reaccionar, é mellor non expoñelos. Ben, todo parte de aquí, desta molécula. Alguén, supoño que pola forma non, pero alguén intúe que pode ser? Perfecto, a dopamina, vale. A dopamina é o sospeitoso número 1, vale? E a dopamina tamén é unha desas cousas que se vives en internet, como a min, parece que é netamente negativa. O sea, parece que a dopamina é algo malo para o noso cerebro, vale? Non sei se escoitaches unha vez isto dos xaxóns de dopamina, incluso. Non, vale. De que vai isto? A dopamina é unha hormona, unha sustancia, un neurotransmisor que segrega o noso cerebro, vale? Que os psiquiatras coñecemos moi ben porque está detrás de moitas enfermedades psiquiátricas e tamén de moitas enfermedades neurolóxicas, como por exemplo o Parkinson, pero tamén a esquizofrenia, e que é unha molécula que ten un efecto de sinalamento. É dicir, o noso cerebro segrega dopamina cando hai algo ao que debemos prestar atención. Se eu fago isto, automáticamente, que irades ou non, o vosso cerebro vai segregar dopamina. E ides mirar que é o que fai o ruido. Que pasa? Que hai moitas outras cousas que xeneran dopamina. Para o ser humano, cousas importantes ás que debemos prestar atención son a alimentación, a actividade sexual, os perigos. Entón, son factores aos que o noso cerebro presta atención e, polo tanto, segrega dopamina porque están directamente relacionados con a nosa supervivencia. Vale? O tema este do xaxón de dopamina ven porque a dopamina tamén está relacionada cun mecanismo cerebral que se chaman, que seguro que vos sonan, os circuitos de recompensa. Vale? Os circuitos de recompensa son a maneira que ten o noso cerebro de decirnos que algo é bo e que volvamos a facer. Como, por exemplo, característicamente, comer. É dicir, a dopamina fai que busquemos comida e comamos. Creo que todos podemos estar de acordo en que isto é positivo. Vale? Que o noso cerebro nos faga buscar alimento e inxerir alimento é bo, ¿no? Está ben, vale. Que pasa? Hai moitos estímulos no mundo moderno que non están na natureza que segregan grandes cantidades de dopamina, que o noso cerebro di, sí, por favor, faino outra vez, isto gustanos, ¿no? Como, por exemplo, comida moi calórica
é moi rica, que non existe na natureza. O sea, o noso cerebro segrega máis dopamina cun anaco de tarta que cunha mazá, por desgracia, pero estamos diseñados así. Ou, por exemplo, situacións que lle chamamos de alto recambio estimular, no que pasan moitas cousas moi rápido, vale? Entón, característicamente, unha exposición á pantalla é unha situación de alto recambio estimular. Ben, o noso cerebro son molalle, dopamina a saco, vale? Entón, de onde ven esta idea do xaxún de dopamina? Ven da idea de que a dopamina é como unha especie de droga para o noso cerebro, ¿no? O sea, que nós podemos pasar períodos de tempo nos que non nos expoñamos a estímulos que fagan que o noso cerebro segregue moita dopamina. Ben, entón, o que propoñen os gurús dos xaxúns de dopamina, que moitas veces, ademais, teñen que ver ou ben con xente de Silicon Valley que traballa nesto da tecnoloxía, ou ben, e isto é o máis preocupante, con grupos sectarios, vale? É situacións de baixa estimulación. Por exemplo, pasar días ou horas ou días, habitualmente 24 horas, 48 horas, sen música, sen internet, sen redes, sen teléfono, ás veces incluso sin falar con ninguén, vale? Claro, que problema hai aquí con isto? Bueno, isto dos circuitos de recompensa xa vos lo contei, vale. O problema do xaxún de dopamina, o primeiro problema é que é imposible. É dicir, se eu teño sede e bebo auga, segrego dopamina. O meu cerebro está dicindo, sí, correcto, isto gustanos. Se eu teño fame e como, segrego dopamina. Entón, a idea en sí mesma de xaxuar de dopamina non ten absolutamente ningún sentido. A noso cerebro dalle exactamente igual se a dopamina ven de beber un vaso de auga ou de xogar un videoxogo. O cerebro non discrimina de onde ven esa dopamina. Entón, xaxuar de dopamina en sí mesmo non ten sentido. E despois, por outra banda, o problema aquí é que xaxuar de dopamina implica situacións de tan baixa estimulación que algunhas das cousas que se propoñen rozan case en cousas que as organizacións internacionais describen como tortura. Porque meter a unha persona nunha cámara de vacío, por exemplo, de vacío estimular, considerase tortura. Entón, o noso cerebro necesita dopamina, necesita estimulación. A idea do xaxún de dopamina tamén ten moito que ver, por exemplo, con retiros espirituais, ¿no? Nos que un non se comunica cos demais, ¿no? Que pasa con este tipo de situacións? Que nos fan moi vulnerables. É dicir, os seres humanos van buscar dopamina, van buscar recambio estimular. Entón, se eu estou nunha situación na que non teño teléfono, non teño internet, non falo con ninguén, estou en silencio, non teño casi comida, e alguén me di algo, ese estímulo, para min vai segregar un montón de dopamina, e vai dar igual o que me digan. É dicir, se me din eu son a reencarnación de Jesucristo ou de Krishna, despois de 3 días de estar nunha situación de moi baixa estimulación, eu son moito máis sensible a esa mensaxe porque vai segregar moita dopamina no noso cerebro. Entón, posiblemente, a maior parte da xente que fala do xaxún de dopamina non teña unha intención de captación sectaria, pero sí que hai grupos sectarios que empregan o gancho, digamos, do xaxún de dopamina ou da desconexión digital para este tipo de retiros que poden ter, bueno, outro tipo de consecuencias. Ben, como vos decía antes, ¿no? Isto segrega dopamina, ¿no? Videoxogos, comida rica, un donut tal, pero beber auga se teño sede tamén segrega dopamina. Ben, isto ven, como vos decía, de xente de Silicon Valley, ¿no? Tipo, pues, esta xente da tecnoloxía, como por exemplo Steve Jobs, ¿no? Isto dalle como unha especie de halo de que isto é certo, porque moita xente, este argumento deron a min, nunha charla parecida a esta, que che di, se a xente que deseña as redes sociais que utilizamos e a tecnoloxía que utilizamos di que isto é malo e que isto crea adicción e que isto segrega demasiada dopamina e que hai que xaxuar de dopamina, eles son os que máis saben. Entón, algo terán que dicir sobre isto. Entón, eu a isto digo dúas cousas, vale? Primeiro, o efecto halo. É dicir, ti podes saber moito sobre tecnoloxía, pero non necesariamente vas saber moito sobre neurociencias. Segundo, sabedes por que é famoso Steve Jobs? É famoso por dúas cousas. Cousa número 1, bueno, toda a tecnoloxía móvil que utilizamos vas parte do iPhone, ¿no? Vale. Cousa número 2, esta. Steve Jobs foi un señor que, sendo unha das persoas máis ricas do mundo, deixouse morrer
porque se negou a operarse do único cancro de páncreas operable que existe. O sea, tocoulle a lotería máis grande posible e o tío dixo, non me opero, é invasivo. Entón, isto demóstranos que saber moito dun tema non quere dicir que sabemos moito de outro tema. E, de feito, entre este tipo de xente do ámbito da tecnoloxía, as magufadas de saúde están bastante á orde do día. Vale? Entón, como dixo Brian Cox, ser un xenio non te libra de ser gilipollas. Ben, entón, con todo isto da dopamina, con todo isto dos sesións de dopamina, con todo isto dos circuitos de recompensa, podemos falar realmente de novas adiccións? Podemos falar de adiccións a redes sociais, de adiccións ao móvil, de adicción a internet? Que vos parece? Vale. Vou facer un experimento social. Cantos vos diríades que sodes adictos a algo desto? Vale. O factor tempo de uso para vos é unha característica dunha adicción? Si boto moito tempo... Vale. Non a única, pero pode ser un factor. Vale. A que? A que somos adictos? Somos adictos ao móvil, somos adictos a pantallas, somos adictos a redes. A que rede? A facer que en redes? A internet? Alá? A conectividade, a estar conectados continuamente. Vale, eso é unha moi boa resposta e vámola falar máis adiante porque vai por aí o tema. Vale, que é unha adicción? Porque moitas veces falamos de adiccións e moitas veces é un uso, digamos, popular do termo, non? Pero que é unha adicción? Antes falamos do factor tempo. Vale, o tempo pode ser, non necesariamente, pero pode ser un factor, non? Entón, vou explicar con canciños, vale? Porque esta é unha parte así un pouco rollenta, creo que con canciños entra todo mellor, vale? Vale, as adiccións, en primeiro lugar, son conductas, vale? É dicir, é algo observable, é algo que eu podo ver dende fora. Non é algo que eu perciba como individuo. Non é algo que eu perciba en mí mesmo, é algo que eu podo observar noutra persona. Eu podo coller un paciente e diagnosticar unha adicción. De feito, a inmensa maioría dos adictos din que non son adictos. Se nós tivermos que fiarnos das propias percepcións dos adictos, probablemente non diagnosticaríamos a ninguén, non? Porque se ti lle preguntas a un adicto se é adicto, o que che vai dicir é lo dejo cuando quiera. Vale. Entón, a diagnose dunha adicción é a observación dunha determinada conducta. Ten que ser algo visible e obxectivo. Ben. Teñen que ser conductas persistentes e recorrentes. Vale? Aquí hai bastante confusión porque moitas veces, cando se fala de adicción, sobre todo cando falamos de adicción a sustancias, que é o paradigma, non? Hai moita xente que che di, sobre todo xente da miña xeración e máis bella, que che di, se ti consumes unha vez, eres un adicto. Se un día consumiches cocaína, és un adicto a cocaína. Vale, non é correcto. Vale. A cocaína é en si mesma unha sustancia adictiva, pero unha adicción é unha conducta recorrente. É dicir, ten que ser algo que eu faga de forma repetida ao longo de meses. Vale? E ten que ser persistente. É dicir, se eu durante un mes que me vai mal consumo unha sustancia adictiva e despois deixo de consumila, aínda que a consuma moitas veces, se é un período curto de tempo, isto non me converte nunha adicta. Se eu rompo unha perna e me inyectan morfina, e durante 15 días, 3 semanas, estou recibendo morfina, que é unha sustancia altamente adictiva, isto non me converte nunha adicta. Vale? Ten que ser unha conducta persistente no tempo, durante un período longo de tempo, e ten que ser unha conducta recorrente, que eu faga de forma repetida. Ben. Ademais, ten que causarme malestar. Ten que causarme malestar a min e ten que causarlle malestar ao meu entorno. Como vos decía antes, os adictos, a maior parte das veces, se lles preguntas se son adictos, vanche a decir que non, pero moitas veces o pensamento recorrente despois do consumo é outra vez, xa estamos outra vez igual, teño que deixalo, vale? É dicir, a adicción causa malestar a quen a padece e ao entorno de quen a padece. Vale, e ademais existe un fenómeno de habituación, vale? A habituación quere decir que eu vou necesitar cada vez máis dose para acadar a mesma satisfacción, vale? Isto, cando pensamos en sustancias, vémolo moi claro, non? Os adictos á heroína ou os adictos á cocaína poden consumir doses que para unha persona non adicta serían letais,
vale? E o organismo xenera habituación. Vale. Pensades que as redes sociais, as pantallas, internet, cumplen estes criterios? Credes que necesitamos cada vez máis tempo? Credes que causan malestar? Credes que son, persistentes e recorrentes? Sí, ¿no? Sí? Vale, é posible, vamos a deixar aí, ¿no? Vale. Credes que causan habituación? Necesitamos cada vez máis tempo de redes? Desapareceu o Snapchat, desapareceu o 20. As persoas que temos Facebook de determinada idade, parece que polo menos o tema da habituación parece que é regular. Vale. Parece que o tema do malestar, en xeral, sí que é verdade que hai xente que reporta malestar co uso de redes, pero parece que o malestar en xeral non é tampouco un concepto que estea moi presente. Vale. Ben, ademais generan dependencia e abstinencia. Vale, e eu aquí sí que diría de forma tallante que nin as pantallas, nin as redes, nin internet, nin ninguna tecnoloxía xenera nin dependencia nin abstinencia. Vale? É dicir, non temos un síndrome físico se non nos conectamos a internet. Podemos botarlo de menos, podemos aburrirnos, podenos entoar mal, pero dependencia e abstinencia como tal, non. Ben, cando falamos de adicción, pensamos, non? Moitas veces en sustancias. É dicir, a descripción dunha adicción, o paradigma das adiccións, non? Como aparece ese concepto, é asociado a sustancias químicas. Sustancias químicas que se derivan moitas veces de vegetais, vale? E que son análogos a sustancias químicas que segregan o noso organismo. É dicir, son sustancias que imitan moi ben ou que incluso funcionan mellor que sustancias que eu segrego. O sea, si tomo, por exemplo, nicotina, o meu cerebro ten receptores para a nicotina. Por qué? Porque eu segrego algo parecido á nicotina. A nicotina funciona mellor o análogo vegetal que a nicotina que xenera o meu propio cerebro e por iso produce placer. Vale? Entón, nas sustancias é donde se describen todos estes cadros, vale? Donde se describe a abstinencia, a habituación, a persistencia. Pero existen tamén adiccións e sustancia. Vale? Hai conductas, hai cousas que facemos que poden xenerar adicción. E o paradigma, digamos, das adiccións en sustancia, que ten que ver con este tema dos circuitos de recompensa que decíamos antes, ¿no? Que o noso cerebro nos está dicindo, ei, isto mola, fai no máis, son sobre todo os xogos de azar. Vale? Ou a única conducta que polo momento está tipificada como adicción nos manuais diagnósticos é o xogo de azar. O xogo de azar que pode ser online ou non. Pero a característica do xogo de azar é, o azar, por suposto, é a aposta, que haxa pasta de por medio. Vale? E iso parece ser que é o reforzador principal. Entón, para describir outra conducta que sexa análogo ao xogo do azar, a evidencia que necesitamos é moi forte. Porque o xogo de azar, o que xenera nas persoas adictas é equivalente ao que xenera a heroína. É dicir, as persoas adictas ao xogo perden a súa familia, perden o seu traballo, quedan na rúa. Entón, temos outra conducta parecida ao xogo de azar para falar realmente dunha adicción. As persoas adictas ás redes sociais perden a súa familia, perden o seu traballo, quedan na rúa, endebedanse, rouban, cometen delitos. Pregunto. Non parece, non? Vale. Entón, ao que vou é, a adicción é un constructo clínico moi potente, é moi grave. As persoas adictas son adictas durante toda a vida, é un trastorno crónico. Se unha persoa que xogou, por falar de conducta, durante unha época da súa vida está exposto ao xogue ou volve xogar, a posibilidade de recaída é moi alta. Entón, para describir unha conducta análoga ao do xogo de azar, ten que ser algo realmente moi bestia. Ten que ser algo que, literalmente, nos destroce a vida. Vale? Non parece que haxa nada relacionado con internet, as redes e as pantallas que estea destrozando a vida da xente. Sobre todo porque todos utilizamos pantallas durante todo o día,
todos temos redes sociais, todos utilizamos internet e non parece que haxa bandas de persoas delinquindo polas rúas para atopar cartos para, non sei, conectarse a Netflix. Vale? Entón, para facer, e por eso decía eu antes o da causalidade, vale? Para decir que A produce B, necesitamos o maior nivel de evidencia. Para decir que as redes sociais, o internet, ou o que sexa, causan adicción, o paradigma que temos, co que vamos a comparar, é coas apostas. É cunha persona que é ludópata. É moi heavy. É dicir, é un dos diagnósticos máis graves e máis pasados a psiquiatría. Vale. Moi ben. Vale. Esta é a evolución do xogo de azar hasta o 2019. Vale. Non atopei datos máis actualizados, pero xa vos adianto que durante a pandemia foi aínda peor. Vale. O xogo de azar é ultra perigoso, afecta maioritariamente a homes moi novos entre 18 e 25 anos e, sobre todo, de clase social media baixa, vale? E pode ser ou non online. Entón, problema que eu percibo, moitas veces a preocupación por as adiccións online, o que está ocultando é un problema real que temos, que é o xogo online. É dicir, se hai algún perigo aí en internet, é que fai que apostar sexa moi cómodo, moi fácil e indetectable. É dicir, se eu teño un fillo ou teño un irmán que xoga, xa non ten que ir ao casino, xa non ten que ir ao bingo. Pode estar xogando, tendo o seu móvil e eu non enterarme. Vale? Xa vos advirto, xa vos adianto que os datos a partir da pandemia son aínda peores. Outro problema que vexo é que se ti escribes nun buscador calquera xogo online, pode aparecer tanto xogo de azar como xogo online no sentido de videoxogos online. Vale? Entón, isto é un sesgo brutal e un problema brutal. Vale? Temos, por unha banda, un diagnóstico grave, crónico, establecido, e por outro, unha conducta da que sabemos pouco. Vale? E todo se chama xogo online. Entón, isto para facer ciencia é o peor que nos pode pasar. Chamarlle a dúas cousas moi diferentes da mesma maneira. Vale, entón, problema co tema este das novas adiccións, non? De adicción ás redes sociais, a móvil e a internet. De que estamos falando exactamente? Non? Parece que estamos falando de cousas que o único que teñen en común é que temos unha pantalla adiante. Os que sodes un pouco máis boomers e millennials vellos, seguro que vos lembrades comigo de que antes das adiccións digitais houbo un certo pánico a adiccións non digitais. Seguro que vos lembrades da alarma dos xogos de rol. Seguro que vos lembrades da alarma, eso se cadra un pouco menos, da música metal. Seguro que vos lembrades da alarma da televisión. Eu recordo que cando eu empecé a carreira, ou igual nos últimos anos de instituto, recordo noticias sobre adictos al mando a distancia. No pueden parar de hacer zapping. Isto foi real, Isto foi real. Entón, que haxa alarma sobre un tema débenos facer poñer o foco. É dicir, cando hai alarma sobre un tema, o noso cerebro segrega dopamina e dinos, ei, atende a isto. Vale? Pero iso é unha cousa e outra cousa é establecer unha relación causal. É dicir, o xogo de rol facía que a xente cometera asesinatos. No? O mando a distancia facía que a xente abandonase o seu traballo para estar 24/7 facendo zapping. Entón, a isto vou co tema do pensamento crítico, non? É dicir, que unha cousa sexa nova, moitas veces produce alarma. Pero que produce alarma non quere dicir necesariamente que sexa negativa. Ou ás veces, casi sempre, hai aspectos negativos e aspectos que non o son. Ben. Entón, para min o primeiro problema ao falar dese tema é, que ademais é como o principio fundamental en ciencia, é que medimos. Vale? A adicción a que exactamente? Vale? Porque para describir unha conducta temos que saber exactamente de que conducta estamos a falar. Entón, internet non me vale, porque internet que é? O sea, eu podo ler, podo ver unha película, podo estar en Wikipedia, podo xogar a un xogo por internet. No? Internet non é nada, non é unha conducta. No? As pantallas son un obxecto. No? O sea, eu son adicta a ter unha pantalla adiante pasando o qué? No? Decíamos antes que a televisión tamén é unha pantalla e parece que non hai alarma social con iso. Entón, o primeiro que nos atopamos é con que cando falamos de adiccións, de novas adiccións,
a conducta non está moi ben descrita. Ni sequera cando falamos de adicción ás redes sociais sabemos moi ben de que estamos a falar. A que rede, que uso, que é exactamente a conducta que nos realizamos en redes que nos produce esa suposta adicción. É simplemente facer scroll, é postear, é dar likes, é recibir likes, porque unha conducta ten que ser algo operativizable, ten que ser algo que eu poida medir. Entón, en redes sociais facemos 1000 cousas. De feito, o uso que eu fago de Instagram probablemente non sexa o mesmo que facedes vos, ou que facedes vos. É a mesma rede social, pero o uso que facemos é completamente diferente. Vale, entón, a primeira é a dificultade para operativizar a conducta da que estamos a falar. Vale. Despois, a outra problema é o tema que decíamos antes da persistencia. Non só non parece que exista unha persistencia, senón parece que decae. Parece que nos aburrimos. As compañías tecnolóxicas teñen a necesidade de sacar continuamente novos produtos ou de actualizar os algoritmos ou as funcionalidades das redes porque parece que nos aburrimos. Isto é o contrario dunha adicción. Tampouco queda moi claro o tema da necesidade do aumento de dose. Vale, xeralmente, nos utilizamos as redes dun xeito pues, máis ou menos estable e cando hai un requerimento externo que nos fai cambiar o tempo de uso, pues, en xeral cambiámoslo sin ningún problema. Como decía antes, ninguén deixa o seu traballo porque ten que estar 15 horas en Instagram. Vale, isto en xeral non pasa. Vale. Outro problema é que as adiccións, para ser tales, teñen que producir cambios neurobiolóxicos no noso cerebro. E cando digo neurobiolóxicos, quero decir físicos. Quero decir que alteran físicamente a estructura ou os mecanismos de neurotransmisión do cerebro. Entón, tampouco temos un sustrato neurobiolóxico para falar de adicción. E por outra banda, as consecuencias negativas. Vale, as consecuencias negativas, obviamente, hai xente que fai un uso negativo das redes e as consecuencias negativas poden existir, pero non parece que as consecuencias negativas deriven da propia conducta. É dicir, eu podo cometer delitos en internet. Eu podo acosar por redes. Eu podo ser acosada por redes. Pero a rede é o medio. É dicir, a conducta de acoso é unha conducta que pode producirse por redes ou no mundo real. O xogo de azar pode producirse por redes ou no mundo real. Bueno, por redes, por internet ou no mundo real. Entón, as consecuencias negativas que poden existir tampouco parece que dependan moito do medio. Parece que son conductas que son facilitadas polo medio, pero que xa existen fora dese medio. O xogo de azar, Plinio fala do xogo de azar, vale? O sea, os soldados romanos teñen un serio problema cos dados. Entón, non é unha cousa, non só non é algo que teña que ver coa rede, senón que non é ni sequera moderno. Vale. Vou falar así dun par de artigos para que vexades os problemas metodolóxicos que hai con este tipo de constructos, vale? Este artigo, por exemplo, que é de 2022, o que mide é, e é moi interesante, mide como se mide. É dicir, como están feitos os estudos que falan deste tipo de cousas, vale? Entón, o que atopa é que non parece que existan criterios diagnósticos, vale? Por isto que vos estaba dicindo que xa de entrada é difícil saber sequera de que estamos a falar, vale? Non existen estudos a longo prazo e ademais a xente que reporta consecuencias negativas simplemente di que lle senta mal, non sabe dicir que consecuencias negativas. É dicir, parece que o reporte individual ten máis que ver coa idea social de que é algo malo que coa propia vivencia. Volvemos ao de antes. Se eu lle pregunto a un adicto se é adicto, vaime decir, lo dejo cuando quiera. Pero se eu lle pregunto a alguén se é adicto a redes, extrañamente di que sí. Cando ti lle pasas un cuestionario non cubre ningún check, pero din que sí. Entón, isto desmontanos un pouco a idea sobre a adicción ás redes sociais. Ben, outra cosa que atopan, e a que a min isto sí que me parece grave e preocupante, é que as persoas que utilizan as redes sociais dunha maneira negativa, vale? Dunha maneira que fai dano, digamos, no? E isto ten que ver tamén con conductas de acoso, de recibir ou provocar acoso, este tipo de cuestións, no? Parece que están relacionadas con experiencias moi graves e moi aversivas na súa vida offline. Abuso infantil, bullying escolar. Entón, se eu
recibo bullying presencialmente no meu instituto e ademais me fan bullying por redes, vai ser que a rede non é o problema. A rede pode ser un facilitador, pode facelo peor, no? Que é unha cosa que din moitos profes. Os profes moitas veces o que che din é agora o problema do bullying non é que antes non houbera, antes tamén o había. Agora o problema do bullying é que continúa. Vale? Entón, por iso digo, non estou dicindo para nada que non se dean consecuencias negativas. Digo que non parece que estea relacionado directamente con medio digital. Vale. E parece tamén que estes reportes de que nos senta mal, de que nos sentimos mal despois de ver contido en redes, danse preferentemente en rapazas novas. Entón, isto tamén é un indicador moi potente de que aí este pasando algo. Porque moi posiblemente o problema tamén é o contexto. ¿No? Posiblemente o contexto de sociedade patriarcal, maior presión estética sobre as mulleres, contidos que posiblemente falen de dietas, aspecto físico. ¿No? Unha vez máis, non ten que ver coa rede. As que nos criamos nos 90, lembramos a epidemia de talla cero, heroin chic. Vale? Entón, non vai haber nada peor que iso, a menos que volva a talla cero. Ben, por exemplo, este estudo, que é un pouco antigo xa, pero que vai do tema que decíamos antes de pantallas, vale? Hai varios estudos que sí que relacionan o tempo de televisión, concretamente de televisión, con peores resultados académicos. Pero unha vez que se axustan os resultados, o que se ve é que persoas con menor nivel socioeconómico pasan máis tempo vendo a televisión ou expostos a pantallas. Que isto además é un dato bastante potente que se repite, que a maior exposición a pantallas correlaciona moi fortemente con un nivel sociocultural medio baixo. Vale? E iso ten que ver con que as persoas en situación de pobreza ou exclusión social moitas veces non teñen recursos para outros tipos de ocio. Entón, aquí, unha vez máis, vemos isto que vos decía eu antes de que correlación non implica causalidade e que moitas veces en ciencia gustaríanos atopar causalidade, pero ás veces nos quedamos simplemente na correlación. E a correlación é simplemente iso, correlación. Ben, este outro artigo, por exemplo, e antes falábamos da atención, non? O que atopa, isto é unha revisión, é que non existe ninguna evidencia de que os dispositivos electrónicos produzan déficit de atención. Vale. Isto é algo que para os profesionais de saúde mental era bastante esperable, non? Non esperábamos que os dispositivos pudieran producir trastorno por déficit de atención, pero sí que escoitamos continuamente que os dispositivos empeoran a nosa capacidade atencional. ¿No? E, de feito, é unha cousa que moitos e moitas casi podemos decir en primeira persona. O sea, eu escoito a moita xente decir non dos outros, senón de si mesmo, eu dende que teño móvil non son capaz de ler unha página seguida, non sei que. ¿No? Ben, a capacidade atencional non é algo que sexa tan flexible, non é algo que empeore ou mellore, salvo que te das un golpe na cabeza, en anos, nin en meses, vale? O cerebro humano é extremadamente flexible. Entón, se ti notas que o móvil che distrae, e a palabra é distrae, de facer outra actividade intelectual, o que tens que facer é apagar o móvil, ou deixalo noutra habitación. O que non podes agardar é que a tua capacidade atencional permaneza intacta se tes aí unha máquina de emitir ruiditos. Porque o cerebro humano funciona así. Pero iso é a forma normal de funcionar do cerebro. E, ademais, por outra banda, o que hai tamén é unha sobredimensión da nosa capacidade atencional. É dicir, a xente cree que ten máis capacidade de atención da que realmente ten. En xeral. É dicir, en xeral. O sea, os psiquiatras programamos congresos e charlas de 2 horas. En plan, estamos chalaos todos. Ningún adulto sano é capaz de atender a nada 2 horas seguidas. Claro, somos cazadores recolectores. Temos que atender 10 minutos, non 2 horas. Entón, entre estes dos factores, ¿no? O feito de que hai un distractor potente e o feito de que sobreestimamos a nosa capacidade atencional, a maior parte da xente cree que ten un trastorno atencional que realmente non ten. Por iso os autorreportes tampouco son moi fiables a hora de establecer consecuencias. Ben, adicción a internet. Vale. Como vedes, unha revista así de alto impacto en psiquiatría, vale, e o que conclúe é que os datos para falar de adicción a internet son insuficientes e ademais están basados en autorreportes. E volvemos ao de antes. É o contrario das adiccións. Se ti lle preguntas a alguén se é adicto a internet, e che di que sí, é
é o contrario do que faría un adicto, que che diría que non. Entón, que eu crea de min mesma que son adicta, non me convierte nunha adicta. Posiblemente me convierte no contrario dunha adicta. E ademais, volvemos ao tema de operativizar a conducta. Que é ser adicto a internet? Que se fai en internet? Todos facemos o mesmo en internet? Non hai unha conducta que poidamos medir de que se fai en internet. Antes falabades de que o que era adictivo era a conexión, estar constantemente conectados. E eu chamei a charla hiperconectados. Vale. Vamos a retrotraernos, por favor, a 30.000 anos. Vale. Os seres humanos somos simios. E os seres humanos temos unha zona do noso cerebro que é enorme e que consume como un Ferrari que evolúe única e exclusivamente para a relación social. É dicir, todo o neocórtex do cerebro humano evolúe para a relación social. O que nos lanza ao espazo é a nosa capacidade de colaborar. Temos un órgano única e exclusivamente que é o neocórtex para relacionarnos. Entón, claro que somos adictos a relacionarnos. Non é só que sexamos adictos, é que é o que nos fai humanos. É dicir, o cerebro humano busca constantemente interrelación. Por qué? Porque nunha sociedade primitiva, nunha sociedade preindustrial, ninguén estaba nunca só. É que isto tamén o perdemos de vista. O sea, os conceptos modernos de intimidade, o concepto moderno de individualidade, ti, nunha sociedade preindustrial, xa non falo do paleolítico, falo da Idade Media. Se ti te quedas só, illado do teu grupo, a tua vida corre grave perigo. Entón, o noso cerebro está deseñado para estar hiperconectados, constantemente, todo o tempo. É o que vamos a intentar facer. E as redes o que fan é aproveitar, digamos, unha característica do cerebro humano para que a utilicemos máis, vale? Pero a hiperconexión non é unha cuestión das redes, é unha cuestión de como funciona o noso cerebro. Vale. Outro factor, non? Adicción a internet sabemos que non, adicción a pantallas, non? Televisión, ordenador, móvil, tal. Moitas veces o que se di tamén é que as pantallas son negativas para o desenvolvemento cerebral da xente nova, non? Xa vimos que por debaixo de 2 anos sí que están non recomendadas pola OMS, pero o que din os estudos é que o que está relacionado con peor rendemento académico, peor socialización, non é o tempo que os nenos pasen exposos a pantallas, senón a maneira na que se expoñan a pantallas. É dicir, se esa exposición a pantallas é unha exposición acompañada e unha exposición crítica, non existen efectos negativos, senón que incluso aparecen efectos positivos. Entón, para os profesionais da saúde mental tamén é bastante intuitivo. É dicir, que é o malo? O malo non é que eu sente co meu fillo ou coa miña filla a xogar un videoxogo. O malo é que enchufe o neno na tele ou na consola e que o deixe aí. Vale. Ben, este é un Nature, que sabedes que é a revista como máis prestixiosa do campo da medicina, e a min esta frase encántame, que di: a evidencia empírica demostra que non existe asociación entre pantallas e unha consecuencia determinada. Ningunha consecuencia, nin positiva nin negativa. Entón, isto é ciencia. E en ciencia, moitas veces, o que temos que decir é que non o sabemos, ou que non podemos demostrar ningunha consecuencia. Entón, que en Nature hai un estudo dicindo que non existen consecuencias que podamos demostrar, para min é potentísimo. Tamén vos digo, se mañá sai un estudio que digo o contrario, eu plantareme aquí outra vez e direi, oi, mira, que hai este estudo. Pero a día de hoxe non parece que exista relación entre pantallas e ningún tipo de consecuencia, nin positiva nin negativa. Que creo eu? Que é polo que vos decía antes. Non pode habela porque non é unha conducta, é un obxecto. Ata que non sexamos capaces de operativizar a conducta, non vamos a topar ninguna consecuencia, nin positiva nin negativa. Vale. E despois, e xa para ir rematando, sí que vos quería falar un pouco con respecto deste tema das adiccións a un construto diagnóstico que apareceu agora no CIE 11, que é o trastorno por uso de videoxogos. Vale? É dicir, nas clasificacións internacionais de enfermidades non aparece nin adicción a internet, nin adicción a pantallas, nin adicción a redes sociais, pero na última revisión da CIE 11,
que a clasificación europea de enfermedades mentais si apareceu, si incluíron o trastorno por uso de videoxogos. Que vos chama a atención ou que nos debería chamar a atención aquí? A mí o que me chama a atención é que non utilizan a palabra adicción. Utilizan a palabra trastorno por uso. Vale? Outra cosa que nos chama a atención, hai dúas clasificacións de enfermedades mentais, unha é o DSM-5, que é a americana, outra é o CIE-11, que é a europea. No DSM-5 decidiron non incluíla por falta de datos. E se montou bastante gorda. É dicir, isto non só non pasa, senón que, ademais, as dúas clasificacións tenden a confluir. Cando digo tenden a confluir, digo que hai unha vontade explícita por parte das persoas que fan as clasificacións de que confluan. Por qué? Porque non parece moi razonable que haxa unha enfermidade que en un sitio está e en outro non. Dá a sensación de que se algo realmente é un problema, debería aparecer tanto na clasificación europea como na clasificación americana. Ben, entón, na CIE-11 decidiron incluir o trastorno por uso de videoxogos e creouse bastante polémica. Creouse bastante polémica e por iso non falan de adicción, falan de trastorno por uso, vale? Que xa de entrada é unha cosa un pouco me. O sea, aos psiquiatras non nos mola moito isto de trastorno por uso, que é isto, non? Vale, entón, cales son os problemas deste constructo? Vale, para empezar, volvemos ao de antes de operativizar conducta. Que videoxogos? De que estamos falando exactamente? O sea, somos adictos ao Tetris, ¿no? Ás aventuras gráficas tipo esta, ¿no? Que é preciosa e que, como di Juan, que non está hoxe un colega meu, que é un xogo de andar, ¿no? A xogos de disparos, ¿no? Ao Fortnite famoso, que, por certo, o Fortnite, eu hai 5 anos, o Fortnite iba a acabar coa civilización tal como a coñecemos, e a min, últimamente, ninguén me fala do Fortnite. Que supoño que a xente seguirá xogando, non digo que non, pero non parece que caer a civilización de entrada. Vale. Entón, unha vez máis, e unha das críticas que se lle fai ao constructo diagnóstico de trastorno por uso é que conducta, de que estamos a falar, de que videoxogos estamos a falar. Outra crítica que se lle fai é o tema que vos decía antes da habituación, ¿no? Os grandes xogadores, a xente que bota moitas horas xogando, ¿no? En xeral, na maior parte de casos, cando hai outra cousa que lle require atención ou que lle require presencia, diminúen as horas de xogo. E en xeral, coa idade, a xente diminúe as horas de xogo. Non por nada, senón porque hai outras cousas que nos gustan menos, pero que temos que facer. Vale? Entón, non parece tampouco que a variable habituación exista tampouco para o uso de videoxogos. Consecuencias negativas. As consecuencias negativas poden existir. Evidentemente, calquera conducta, como decía antes César, pode ter consecuencias negativas. Hai xente que ten consecuencias negativas na súa relación coa comida, e ninguén di que a comida sexa adictiva de por sí, ¿no? Pero non parece que as consecuencias negativas sexan equiparables, como vos decía antes, a dos xogos de azar, que son moi graves. A persistencia tampouco parece que se cumpla, parece que a xente se aburre dos videoxogos, ¿no? Senón, as compañías de videoxogos non venderían. Vale, entón, onde está o problema? O problema parece que está nunha determinada dinámica, e aquí sí que empezamos a falar de cousas concretas, que son as caixas botín, ou lot boxes. Non sei se algún xoga, seguro que sabe do que falo. Vale, hai determinados videoxogos, e por eso, por exemplo, vos poñía o tema do Fortnite, que teñen unha mecánica en concreto dentro do xogo que consiste en que ti podes pagar para obter unha caixa que é unha caixa sorpresa, que ti non sabes o que hai. Que pode ter armas, cartos, curación, ¿no? Entón, ti pagas por algo que non sabes o que é. Seguro que vos lembrades daquele sobre sorpresa das ferias ou dos cromos, ¿no? Que comprábamos cromos e non sabías o que che iba a tocar. Vale. Pois parece que esa mecánica concreta sí que pode xenerar algo parecido a adicción. E hai países nórdicos que xa están legislando para que os videoxogos, sobre todo os que teñen calificación para menores de 12, non poida incorporar este tipo de dinámicas. Entón, que ten que ver isto co xogo de azar? La pasta, la panoja, los billets. Entón, azar
É dicir, eu compro algo que non sei o que vai ser e cartos. Entón, estamos nunha dinámica que se asemella moito a un constructo diagnóstico moi potente e moi fundamentado que temos en psiquiatría, que é o xogo de azar. Entón, os videoxogos son adictivos? Probablemente non. Pódese facer un mal uso dos videoxogos? Igual que da petanca. Hai dinámicas concretas dentro dos videoxogos que se asemellan moito ao xogo de azar e que sí que deben ser reguladas? Sí. Probablemente, concretamente, as slot boxes. Ben, e volvemos ao tema dos circuitos de recompensa. É dicir, que é o que fai que o xogo de azar ou as caixas botín fagan esa especie de cortocircuito no noso cerebro e nos volvemos adictos? Porque non é unha sustancia. Parece que hai a cousa básica que hackea, digamos, o noso circuito de recompensa é o que lle chamamos o reforzo intermitente. E o reforzo intermitente é isto de fago algo, pero non sei se vou obter recompensa. Vale, boto unha moeda nunha tragaperras, pero non sei se vou ter premio. Vale. Entón, isto funciona tamén con outras cousas. Funciona coas caixas botín, pero funciona tamén con calquera xogo de azar. ¿No? Ben. E xa, por último, para rematar, hai outro mito en torno aos videoxogos que é o tema da conducta violenta. Vale. Isto hai 1000 estudos xa que non atopan ningún tipo de correlación, xa non de causalidade, pero ni siquiera de correlación entre conducta violenta e videoxogos violentos. Vale. Como vedes, este artigo, por exemplo, di que os videoxogos non son un factor de risco para futuras agresións en persoas novas. Vale. Non sei se vos lembrades dese documental, pero é un documental que fixo Michael Moore sobre unha matanza terrible que houve nun instituto americano, no que a prensa relacionou aos asesinos con, o sea, digamos que sinalou como desencadenante da matanza, que foron 2 adolescentes que entraron no instituto e se liaron a tiros e mataron 15 personas. Relacionaron isto co feito de que xogaban o Call of Duty, que é un xogo de guerra. O documental chamase Bowling for Columbine porque o que di Michael Moore no documental é que, sí, xogaban o Call of Duty e antes de cometer a matanza foron xogar a bolera. Entón, ninguén di que xogar aos bolos produza asesinatos. ¿No? Ben, isto non desearía de ser unha anécdota, ¿no? Pero o razonamento incorrecto, o razonamento que parece científico pero non o é, crea auténticos problemas. É dicir, neste caso, por exemplo, un videoxogo foi demonizado porque houve unha matanza, ¿no? Entón, aí o problema se cadra non é poñer o foco sobre o videoxogo, senón donde non estamos poñendo o foco, ¿no? Donde non estamos poñendo o foco é que había 2 rapaces de 16 anos que tiñan acceso a un arsenal. Entón, é moito máis fácil sinalar que xogaban a un videoxogo que sinalar que os seus pais eran da Asociación do Rifle e tiñan bazucas en casa. Vale? Antes facía referencia ao tema da música rock e o do xogo de rol. Cando foi o tema do pánico dos xogos de rol, houve ataques ás asociacións de rol. O sea, reventáronse locais nos que a xente xogaba o rol. E sinalouse pola rúa a roleiros como potenciais asesinos. En Estados Unidos pasou algo incluso peor, co tema da música heavy metal, que foi que se relacionou con cultos satánicos, con cero evidencia. Simplemente porque a mí me parece que esa música tan horrible tiene que ser satánica seguro. Vale. Isto, as consecuencias foron catastróficas. Catastróficas, quero decir, xente cumprindo condenas por cosas que non fixeran, asesinatos que a día de hoxe siguen sen resolverse porque se lle botou a culpa a chavales que escutaban heavy metal, persoas que declaraban ter sido víctimas de cultos satánicos que non existían, simplemente porque estaban sugestionadas por todo este ambiente. Entón, moitas veces cando falamos de tecnoloxías apelamos ao principio de precaución, ¿no? Pero tamén hai que apelar ao principio de precaución de non creerse calquera cousa. É dicir, creerse algo sin ningún tipo de proba tamén nos pode levar a resultados indesexables. E, bueno, hasta aquí o que vos quería contar, así que agora aberta a preguntas ou comentarios.